Ten máis pontes que París e máis canles que Venecia. Van Gogh ou Rembrandt habitan nos seus museos, que acollen algúns dos cadros máis famosos do mundo. Sempre a vanguarda da tolerancia e o progresismo, na conduta da súa xente e na promulgación das súas leis. O seu nome evoca Barrio Vermello, coffee shops ou tulipáns. A bicicleta é a raíña do asfalto. Hoxe, en Galegos no Mundo, Ámsterdam. Nadie o agravou nunca porque nadie se dá cuenta do que é. Isto é unha escultura ao seso en Ámsterdam. Está pegado aquí á catedral, que vamos, que estea isto non é normal que estea tan pegada á catedral unha cousa destas. Por exemplo, as rapazas que van ca minifalda e cos zapatos de tacón e ca bicicleta, chama atención, non? Sí que me gustaría, cando volva, levar esta bicicleta e andar por aí e poñelo de moda, porque é algo moi sano. Os nenos teñen que facer cursos de natación desde que están na escola primaria, non? Polo tema dos canais, que hai moita auga. O sea que, bueno, os nenos son bastante independentes desde que son pequenos aquí. Compre decir que os últimos en marchar do parque somos os españois, non? A prostitución en Ámsterdam a legalizaron no século XX, 1991 creo que foi. Dende entonces o goberno o que fai é controlar o número de vitrinas que ten. No barrio vermello de Ámsterdam está situado o primeiro restaurante galego da cidade. Fernando leva media vida dándolle de comer a moita xente de todo o mundo. Hola, Fernando. Hola, que tal? Que tal? Son Fernando, son de Canicouba, Puente Sampaio, Pontevedra, levo aquí 42 anos e son o dueño deste restaurante. Bueno, vamos a presentar, aquí está a miña muller, vou a presentar. Hola. Ela se chama Dulce. Soy asturiana y llevo aquí 40 años, aunque últimamente estoy más en Galicia que aquí porque tengo la familia allí. Ámsterdam me gusta, pero me gusta mucho Galicia. Y claro, la morriña, como se dice en gallego, tira. 33 anos levamos casados. Ela vivía aquí cos pais, conocémonos aquí en Ámsterdam. Tedes fillos? 4 fillas. Temos as 4 viven en Galicia, viven en Arcade. Non me digas, Sí. naceron aquí e marcharon Naceron aquí para e lá. marcharonse para Arcade. Terminaron aquí as de estudios, unha cousa e outra, marcharonse todas para Arcade e viven ali. Isto é Arcade, bueno, e a Ría de Vigo. Son as dúas fotos da Ría de Vigo. Este é a fábrica de Álvarez de Pontesa, que aí traballei antes de vir a Holanda. Collín un con 2 amigos máis un taxi, que viñan buscar uns mariñeiros, metémonos nela e viñámonos para Ámsterdam. Éramos casi o banco deles, porque eles aquí non conocía, dábanos os cartos para que os gardáramos, despois algúns tiñamos que gardarlos e darllos pouco a pouco para que non nos gastaran. Porque estás nunha zona... Sí, a zona é unha zona moi atractiva para gastar os cartos. Eso. Os mariñeiros que viñan do mar, viñan uns homes un pouco. Entón, claro, había moitos que non sabían o que facer e gastaban. Porque estás no medio e medio... Si, estamos no centro do barrio rojo de Ámsterdam. Aquí as comidas damos comidas españolas todo, pero moito, por exemplo, temos caldo gallego, pulpo a gallega, é pequeno, pero é o máis vello que hai dos restaurantes españoles en Holanda. Isto ten 63 anos. E seguimos mantendo na mesmo sistema, na mesma tónica que tiñan cando se abriu. Veces que votaron unha vez alguén daqui? Sí, bueno, varias veces algún famoso tamén. Ah, sí? Sí, pero sí, algún aquí o que non se comporta, pois... O príncipe de España non, pero o holandés... Sí, comeu aquí unha vez, varias veces, non unha vez, varias veces, despois ministros... E ademais creo que tuvo que guardar cola como a todo o mundo. Sí, aquí ten que guardar, aquí non hai... Ahora xa empezamos a reservar algunha vez e todo eso, pero que antes non se reservaba para nadie. Fernando, isto que é? Un montacargas? Sí, aquí é onde vais a comida da cociña, para a cociña está na primeira pista, onde vais as comidas para o restaurante. Isto tírase da corda, arriba e abaixo. Fernando, calquera diría que estamos en Ámsterdam, vendo a galega, aí pulpo... Bueno, intentamos que sea un trozo de Galicia aquí en Holanda tamén, non? En mi casa no, es que se ve la gallega, Cuando llega a casa lo primero que pone. Que tal, Alberti? Pues ben. A que andas? Que faz? Aquí, vendo unha gambas ao ojillo. Gamas a fillo. Iso é o que hai de menú hoxe para nós. Hoxe para hoxe. E onde es? Torrense, de Cartello. De Cartello. Juntamente de Cartello. Que lo pasen ben por alá, que por aquí tamén estamos ben. Eu chamo José Manuel. José Manuel, e onde es? Eu son de Canicouba. Un saludo a toda a xente da terra.
Isto que vos vou enseñar é unha cousa que casi nadie o agravou nunca porque nadie se dá cuenta do que é. Isto é unha escultura ao sexo en Amsterdam. Está pegado aquí á catedral, que vamos, que estea isto non é normal que estea tan pegada á catedral unha cousa destas. Sí. Dulce, unha escultura ao sexo, pero masculino. Sí, porque nosotros lo llevamos crudo. Aquí porque mal, aquí ¿no? mal, para nosotras mal. Welcome to Amsterdam. Fernando, esta tenda parece un museo. Sí, bueno, isto é un museo. Ai, sí. Simplemente es un museo, pero donde se compran se ve de lo que hai, non? Aquí é unha condomería donde De se todos compran. os tipos. De todos os tipos, de todos os modelos. Hoxe está cerrada, pero dentro é un museo tamén. Aquí estaban antes as oficinas de correos, todas onde estaban os mostradores, e aquí era onde viñan os sábados, moitos sábados pola mañán que abría para que viñan emigrantes, especialmente os gallegos. Algúns deles acordarán de cando viñan aquí, porque daquela non había bancos, todavía aquí en Holanda, bancos españoles, e había que mandalo todo por correos. Sabedes que en Amsterdam están os talleres de diamantes máis importantes do mundo, onde están as fábricas, onde se tallan os diamantes, e ahora mismo estamos aquí, este é a Plaza de Dan, o que detrás temos o monumento aos caídos, que é tamén unha das cousas máis importantes da plaza. Este é a famosa Plaza de Dan, que dalle casi o nombre da ciudad. Ora, aquí a policía anda en bicicleta para facelas máis rápido as persecucións, porque aquí dentro da ciudad os coches pasan mal, entonces van en bicicleta. E como levan os detidos? Os detidos levan os ataos posados e ataos á bicicleta. E van andando coa bicicleta con eles. Ahora vamos a coller un barco, un taxi de estos de Canales. Aquí vamos a ir con un comandante que fala español. Entonces vamos a entendernos ben con él. Vamos a vivir el caos de los canales sí, el domingo por la tarde. Sí. Porque por fin tenemos un poco de sol, que es algo excepcional. Chaman ya Venecia do Norte, non? Sí, bueno, eso suele chamarse Venecia do Norte porque normalmente ten un parecido moi grande. E ademais a xente sabes aquí que todo o mundo se pasa o día polos canales os días de fin de semana e salen a pasear e a tomar coas súas copitas, que xa veredes agora máis pa diante, donde van a xente no seu barquito coas súas botellitas de champán, as súas botellitas de viño, disfrutando do día bo como está hoxe. Mira, levan a comida, van facendo a comida no barco. Estos coches son de xente que ten un permiso especial como teño para poder aparcar aquí. O que vive paga 50 euros ao mes. E o que os que hai negocios ten euros ao mes. Pero non hai moitos coches en Amsterdam. No, Amsterdam non. Esa casa que está coas ventanas verdes, esa é a casa de Rembrandt. Agora vamos a empezar por aquí polo canal, ao lado. Aquí estamos entrando nos 7 puentes. Estos son 7 puentes que se ven en línea, e estos son os puentes que cruzan os 7 canales do centro de Amsterdam. Quen vive aí? Pois aquí vive xente normal. Estos son casas compradas, que vive xente nelas. Estas casas, se dice que hai sobre 1000 casas flotantes en Amsterdam. Lo que é nos canales de Amsterdam do centro, que hai sobre 1000 casas flotantes. Estos son viviendas perfectas, son maravillosas por dentro, algo que, bueno, viven como mellor que un piso. Son holandeses, casi todos holandeses que viven nestas casas. E serán moi caras? Sí, son caras, son. Casi che costa tanto como unha casa normal fora. Teñen moitos gastos de mantenimiento, eso sí. Os gastos de mantenimiento son moi grandes. Hai as que ten hasta con o seu jardín, a súa terraza, teñen todo como unha casa normal. Este é o famoso Magebrug, que aquí se pasa por debaixo, cando as parexas pasan por debaixo, suelen darse un beso que dice que é a felicidade para toda a vida. Mira. Cada vez que pasan por debaixo deste puente. Mira, por exemplo, Felipe, o que está conduciendo o barco, dice que as 3 cruces que queren decir agua, peste e o fuego. O seja, as 3 desgracias que tuvo Amsterdam ao largo da súa historia. É unha das teorías, pero hai moitas máis teorías. Eu creo que é un escudo máis. Tamén moita xente se creía que era o do sexo e non ten nada que ver con eso. Dans le port d'Amsterdam, il y a des marins qui dansent en se frottant la panse sur la panse des femmes. Et ils tournent et ils dansent comme des soleils crachés dans le son déchiré d'un accordéon. Foi un placer comer pulpo en Amsterdam e sobre todo foi un placer coñecervos. Grazas.
Pois, bueno, gracias vos tamén por haber estado con nos esta tarde e por haber pasado esta tarde con nós. E desde aquí dar un saludo a toda Galicia, especialmente a aqueles españoles que estiveron que iban a Ámsterdam, que conocerán o restaurante. E nada, recordarlle, un abrazo para todos. Chao. Chao. Quedamos con Javier na estación central de Ámsterdam. Ninguén mellor que un arquitecto para levarnos de paseo pola cidade das casas inclinadas e da arquitectura de vanguarda. Hola, Javier. Benvidos a Ámsterdam. Son Javier Paz, son de Sada, da Coruña, unha vila próxima da Coruña. Estou aquí traballando como arquitecto dende fai 10 meses xa, dende agosto do ano pasado. É moi ben. Javier, esta estación central de Ámsterdam utilízala moito. Si, esta estación central é un dos edificios grandes que ten a cidade de Ámsterdam. E, bueno, toda a cidade está ao redor da estación, non? Vou vos enseñar unha cosa que vos parece moi curiosa agora, se vedes comigo. Bueno, pois isto é o que vos quería enseñar, este pedazo de parking. E aquí en Holanda hai sobre 17 millóns de bicicletas, algo máis de unha por habitante. Javier, isto é bastante habitual que pase, non? O efecto dominó... O efecto dominó é moi fácil que pase. Sí. E vendo como están todas colocadas, a mí tenme pasado. Tenche pasado? Sí, porque moitas veces as bicicletas están simplemente capata, non? É fácil que caian todas. E a xente vai super ben vestida nas bicis, tal cual vai traballar. E a xente, tedes que ver a xente como sai os sábados ou os venres. Por exemplo, as rapazas que van ca minifalda e cos zapatos de tacón e ca bicicleta, chama atención, non? Pois aquí empeza o que é o barrio antigo de Ámsterdam, non? Nestas rúas de aquí, onde empezan as típicas casas inclinadas, que hai distintos tipos de inclinación, os que teñen a inclinación hacia adiante, que realmente era para subir as mercancías, o piso arriba, porque era onde estaba a cociña. Esta é unha das dúas casas máis antigas que hai en Ámsterdam. Antes se facían de madeira, todo de madeira, como podedes ver, pero como houve dos grandes incendios que destruíron a cidade, foi prohibido facer toda, por lo menos a fachada de madeira. A raíz dos incendios, a historia das cociñas é que pasaron a estar na parte de arriba. Por eso arroldaron a parte superior para poder subir as mercancías a diario. E a parte, aquí as casas son moi estreitas, ¿no? Pagas por ancho de fachada. Bueno, pero normalmente teñen poucos metros de fachada e son moi profundas. Por eso que as escaleiras tamén son proporcionais, son moi estreitiñas, con peldaños moi estreitos. A nena quere tocar o piano ou algo así, pois o suben pola fachada, con un poquinho de inclinación para non estar tocando ca fachada. Pois Ámsterdam ten 700.000 habitantes, pero podes ver este tipo de ambiente que prácticamente como se fora unha vila grande ou Venecia, ou non ves realmente a magnitude da cidade. Vedes aquí como co paso do tempo as casas van caendo hacia un lado. Neste caso esta é a reta, esta que foi cedendo. E bueno, hai casos moito peores. Esta é unha das casas ocupas de Ámsterdam. Aquí na cidade é legal ocupar vivendas que non están habitadas ou que pasado un tempo ves que non hai moita actividade, pois entonces a xente métese dentro. Isto en 2 anos, ca lei do que se chama 1012, que é o nome do distrito, vaise abolir toda a ocupación xunto co tema dos coffee shops e o tema da prostitución. Imos a coller o tren para Almere agora, non? E vos insinúo outro concepto de cidade totalmente diferente. Estas son as novas zonas de construcción da Nova Almere. Xa vedes como o suelo é o antigo fondo do mar, a antiga zona de peixes. Por aquí estaba o mar a 5 metros por encima. Fan unha pequena illa, como igual que en Ámsterdam, fan pequenos caños ao redor para desecar esa agua e despois construen, sempre sobre area. Bueno, pois xa estamos en Almere. É raro o concepto para a xente de estar vindo por unha cidade por debaixo do nivel do mar, sobre 5 metros, que para que vos fagades unha idea, é máis ou menos esa liña, onde está ese ponte. A cidade de Almere ten cerca de 200.000 habitantes. Esa costeciña que vedes ali é o punto máis alto de toda a illa. Estamos falando de cousa de 1 metro por encima do nivel do mar, non moito máis. Mira, por que leva a bici andando se este é a cidade das bicicletas? É unha boa pregunta, porque a partir de aquí non se pode andar en bicicleta. De feito, eu tive unha multa que fai cousa de 2 meses por coller a bicicleta, por exemplo, colléndola ali, ata aquí, que é onde se acabaría,
120 euros de... Son un pouco estrictos, non? Aquí co tema... Son un pouco, sí, non sirve... Das multas. O regateo español non sirve. Non. Non. Pois aí van dúas en bicicleta, Sí, pero igual está a policía por aí paranxa, Sí? Todos estos edificios que vedes aquí son de oficinas máis ou menos importantes a nivel nacional ou internacional que constituyen todo o centro urbano de Almero, ¿no? O centro urbano. Por exemplo, vemos aquí un edificio de Chipperfield, de Christian Posampar, de Guigón e Gruyère, e todos os edificios son de, digamos, de autor, ¿no? Este é un dos máis interesantes, crea unha serie de rúas no interior, e vedes aquí o concepto desas vivendas que se volcan hacia dentro, e teñen seus xardíns, pero a súa vez estás encima da propia cidade, encima dos centros comerciais, encima do brullo de xente. Ese edificio que vedes ali, ese xa é da nosa oficina, de René Van Zuck, arquitecto, chamase Block 16 ou The Wave. Vamos, que parece unha feira de exposicións para calquer arquitecto que veña aquí a topa de todo. Aquí é unha saturación de arquitectura moderna, e como vedes, cousa extraña encontrar en outras cidades, plazas libres de aparcamento no centro da cidade. Este barrio da fantasía, pois esta oficina onde traballo é René Van Zuck Architecting, é unha pequena oficina, pero bueno, que está collendo fama a nivel nacional e internacional nos proxectos. Vide, unha pequena cocina por aquí nos traballos, se come na mitad da xornada laboral, no medio. Comedes aquí? Comemos aquí, as 12:30 comemos aquí, un pequeno snack de 1 hora, e despois se sigue traballando. Despois pasade, estes son os meus compañeros, Peter. Hello. Que Christophe. Hello. Kirsten and René, o meu xefe. Hello, how you doing? O meu sitio onde traballo é este, que hoxe é día libre, como sabedes. Este é o espacio de traballo, onde fanse mítines, fanse reunións cos clientes, e temos proxectos, por exemplo, este é unha torre de vivendas que está facendo en Gilberso, temos por aquí este outro proxecto que tamén está nos primeiros pasos, un centro hípico son estas maquetas, un centro hípico en Moscú, e despois unha perreira, aquí en Almere, levo aquí xa 10 meses, e agora quedareime, porque fixeronme outro contrato máis, durante outros 6 meses máis, e despois, o que sexa, non sei, todavía. Non che gustaría quedar aquí? Gustaréme quedar aquí e traballar unha temporada, gustame o que se fai, gustame o país, pero bueno, gustaréme volver tamén a miña terra e poder exportar. Pero parece fácil levar este tipo de conceptos? Non é fácil porque a mentalidade é diferente, é un pouco máis complicado, pero sempre posible. Este é o de traballo, un entorno moi tranquilo, onde se fan cosas interesantes, o polo menos a mí me gusta. E nada máis, mando saúdos a miña familia, aos meus amigos, que seguro me estará vendo por ali, e a toda Galiza. Bueno, gracias, Javier. Lucía vive nunha casa con xardín a 45 minutos en bici do centro, onde traballa de operadora de vídeo nunha televisión local. Buenos días, Lucía. Dzień dobry, goedemorgen. Hola, son Lucía, Coco, levo 8 meses en Ámsterdam, traballo na televisión local como cámara e editora en Salto, aquí está a miña casa, estades máis que invitados. Vamos! Bos días! Estás almorzando? Sí, estas son as miñas compañeiras, esta é Bernadetta, que ten que marchar agora mesmo. Hola! Chao! Son Dominika de Polonia, saudiños para todos os galegos. Bueno, este é un instrumento imprescindible en calqueira casa holandesa para facer o té, para quentar a auga. Estos son os dulces típicos de aquí tamén, stop waffles, que están en unha casa holandesa porque é medio polaca, medio galega, medio nepalí, pero collemos esa tradición porque nos gusta. Cantas vivides entón aquí? 5 persoas. E aquí canto pagas? Aquí pago 300 euros. Bueno, ahora vamos á terraciña, que é moi típico nas casas holandesas tamén, para facer barbacoas. Ainda non a estrenamos este ano, porque como non fai sol nunca, pois é que temos aquí toda a retaíla de bicicletas, a miña esta. Compreina por 15 euros, e logo pinteina, cambiei a roda fai pouco, 20 euros costoume, o sea, máis que a bicicleta. Sí. Enséñanos a tua habitación, podemos cotillear. Vamos, claro.
Bueno, benvidos a miña habitación. Como podedes ver, está completamente vacía, sen decorar, porque xa é a miña cuarta casa. Nos estamos por aquí. Eu xa vivín aquí, aquí e aquí. Boto de menos todo, en xeral. A comida, a música, o tempo, as montañas, que aquí non hai. Pois non vou moito por culpa do traballo, pero intento ir cada 3 meses ou así unha visita rápida. Tes moito traballo, entón? Sí, moitísimo. Podemos coñecer onde traballas? Sí, claro. Vou coller a bicicleta agora. Ah, mira, Joana está aquí, a miña outra compañeira de Polonia. Hi. Joana. Faina, dui. Vou parar antes a comprar un candado antes de ir para o traballo para que non me roben esta preciosidade de bicicleta que teño. Bueno, esta, aunque non o pareza, é un sitio para alugar bicicletas. Parece un museo porque está todo decorado con bicicletas antigas, cadros. É moi bonito e ademais podes tomar un café tamén. No, porque yo ya tengo la cadena, lo único que me hace falta es el candado, esta parte. Pues nada, miraré en outro sitio. Aproveitamos para tomar un café aquí. Vale. A mí non é curiosidade, que antes vin un gato nesta tenda. Sí que o teñen en moitísimas tendas, en coffee shops, en moitísimos sitios para evitar os ratos. Claro. Sí, porque aquí hai moito por culpa dos canales e todo isto. Se estiveses en Ourense, irías ao traballo en bicicleta? Pois gustaríame, sí, pero en Ourense non está tan adaptado como aquí, non tes os carriles, non tes o respeto dos conductores, pero sí que me gustaría, cando volva, levar esta bicicleta e andar por aí e poñelo de moda, porque é algo moi sano para a xente e tamén notase na polución da cidade. Este semáforo para as bicicletas, tes que presionar o botón e esperar a que se poña en verde. Ahora xa está en verde, así que temos vía libre. Avanti. Este é o Pack House de Schweiger, que é onde están as oficinas de Salto. Era unha antigua casa de pescadores que reformaron e convertiron nun edificio exclusivo. A ver se atopamos algún sitio aquí, algún recuncho para deixar a bicicleta. Isto é unha televisión de acceso público. Que quere dicir? Eso quere dicir que toda a xente non profesionais poden colgar os seus programas, o que faga. Toda a xente aluga por horas e fan aquí os seus programas. Hai xente de todas as partes do mundo, bueno, sobre todo das colonias holandesas. Seja bem-vinda, Lucia! Aquí está o meu chiringuito de edición. Cando viñen aquí, a primeira idea era facer un programa de música, pero cando viron que se me daba ben facer anuncios, pois xa quedei para promocións para sempre. Estou gravando conciertos, facendo entrevistas a xente. Eso, teño moita liberdade para facer o que eu queira. Pois este é o meu lugar de traballo. Aquí cheguei gracias ou a pesar unha beca. Eu busqueime a empresa por medio de internet, falei co director e cheguei aquí. Busqueime a casa e busqueime eu todo. Os principios foron duros, pero finalmente conseguín adaptarme e conseguir facer o meu sitio aquí. Galegos no mundo, benvidos a Amsterdam. De Amsterdamse grachten heb ik heel mijn hart voor altijd. Hi, fine that you're beautiful. Nice bike. Okay, we are going to a exposition of a friend, so we have to leave. Okay, thank you very much. Agora imos a exposición dun amigo, un amigo que traballa conmigo, é o meu anxo da guardia aquí porque coida de min, dame de comer, toca música conmigo. A mí gustame tocar a percusión, é o que me sai de dentro, entón, sempre que podo, estou aí. Chegamos! Como va esto? Bienvenido Gracias. a mi exposición. I'd like to introduce you Lucia. From Galicia on Cajón.
tamén que a zona por excelencia de marcha de Ámsterdam, sobre todo para os turistas. Agora están tendo concertos aquí durante estes 3 días. Imos ver un coffee shop e vou vos contar como funciona isto e o que podedes atopar aquí. Vale. Como vedes nada máis chegar, temos aquí a carta que normalmente deberíamos pedila, pero aquí está xa a nosa disposición. E aquí temos todas as variedades de marihuana, hachís, porros prefabricados xa. Como vedes, os precios van de 6 euros ata 25 o gramo. Os porros prefabricados desde 4 ou 5 euros. Pois aquí estamos na zona habilitada para fumadores, para protexer os traballadores do local. Nada, aquí estou con 2 galegos que os van contar mellor a historia dos coffee shops porque son guías turísticos, entón saben mellor de todo. No barrio Vermello, fai moito tempo, nos anos 60, existía un gran problema de drogas. Entón o goberno que quiso facer foi empezar a perseguir masas. Primeramente separar as drogas duras das drogas blandas. As drogas blandas como por exemplo o alcohol, o tabaco e tamén a marihuana e o hachís. Ti podes comprar 5 gramos por persona, podes ir a eses sitios habilitados, pero non podes facer promoción, podes plantar na túa casa certas plantas de marihuana, podes plantar 5 plantas por persoa, a primeira persona da casa, 4 por plantas a segunda persoa, 3 a seguinte, así consecutivamente. Tes certas legalidades, permisividades, pero en ningún momento é legal a marihuana, en todo momento é ilegal. Bueno, un saludo a miña terra, ao meu povo, o verdadeiro povo que é Monforte de Lemos, un saludo a toda esa xente e a todos os meus amigos de Vigo. Saludos aos meus sobrinhos, María, Xoan, Amelia e o pequeno Nando Marciano. Nada, toda a miña familia, Salvaterra do Miño, que é o meu povo. Foi un placer estar con este equipo tan maravilloso de galegos do mundo. Quero despedirme, quero dar un saludo a todos os galegos que estén por aí, que estén na terra. Un mico especial a miña nai, por suposto. E a vos, chao, chao. Lidia chegou á cidade por amor. Leva 2 anos traballando no Banco de Sangue de Ámsterdam. Hola, Lidia. Hola. Que tal? Hola, eu son Lidia, teño 30 anos e, bueno, levo aquí 2 anos traballando no Banco de Sangue, estou facendo tesis e son de Santiago. O pelícano que vedes aquí é o emblema do Banco de Sangue. Elexiron este pelícano como emblema porque hai unha lenda que conta que o pelícano é o único paxaro que é capaz de dar a súa propia sangue para alimentar as crías cando non hai alimento. Por lo tanto, é como o emblema dos donantes que son capaces de dar sangue tamén para salvar outras vidas. Este é o entorno onde se sitúa o Banco de Sangue. Estas casas que ves aquí son vivendas de protección oficial, algo que chama un pouco a atención porque a primeira vista parecen chalés adosados. Como ves aquí o colega está pescando, bueno, isto é máis que nada pesca deportiva porque non podes comer nada que este nadando neste tipo de canais. Para eles é como, non sei, un momento de relaxación, sentarse ao lado do canal, tomar un pouco sol. E xa está moreno, con unha semana que levades de sol. Sí, porque aquí o tema do sol, despois do inverno que pasamos, digamos que estamos todos como tratando de coller vitamina D. Sí, vemos un rayo de sol e alá vamos, sí. Bueno, aquí vimos coller o tranvía para ir ao Museum Plain, que é a Plaza dos Museos. E como empezaches a traballar aquí en Ámsterdam? Pois a razón principal foi que, bueno, eu quería terminar a tese, eu tiña parexa holandesa naquel entón, pois foi de alguna forma moi fácil vir aquí, e hai moitísimas ofertas de traballo para facer o doutorado en Holanda. Coñecímonos por internet, bueno, primeiro el estuvo vindo en España, sí, e logo decidimos virnos para aquí porque polo tema do traballo e todo eso que estaba difícil ali naquel momento. E como son os homes holandeses? Concidos, non? Eu creo que os holandeses en xeral, sí,
teñen moito o sentido do comportarse correctamente, de non berrar, digamos que nos excitamos facilmente, que nos tocamos cando falamos. Para eles eso é un pouco como invadir o espacio da persona, veno a veces agresivo. Pero creo que de alguna forma tamén lles gusta cando, non sei, van como tamén adoptando ese comportamento. Eu vexo no traballo, non? Que a xente, pois, sí, acaba de alguna forma galeguizándose. Temos que sair por ali. Este é o Rijksmuseum, e neste museo atópase gran parte da obra de Rembrandt, e tamén hai moitas pinturas que reflexan a historia de Holanda cas colonias en Asia e todo o intercambio que fixeron de especies e tal. Este é o Museo Van Gogh, e, bueno, neste museo exponse gran parte da obra deste pintor. Agora, neste momento, hai unha exposición de Gauguin, é un pouco distinto ao Rijksmuseum porque o tipo de pintura que se expón é máis modernista, pero é un dos máis importantes da cidade tamén. Pois o tema da auga e os nenos é bastante gracioso tamén porque os nenos teñen que facer cursos de natación desde que están na escola primaria, non? Polo tema dos canais, que poidan, pois eso, se caen na auga, pois se saben nadar desde pequeniños. O sea que, bueno, os nenos son bastante independentes desde que son pequenos aquí. Agora estamos entrando no barrio de Pijp. Este é un dos típicos barrios holandeses onde se poden atopar, pois, como vedes aquí, cantidad de terrazas, restaurantes. Mira, ainda non vi ningún holandés con obesidade. Pois debe ser polo tema da bici, porque coa de fritos que comen e patacas e de todo, pero sí, eu penso mesmo, creo que é polo exercicio que fan, que están todos bastante delgados. Aquí é o vehículo básico para desplazarse, digamos que tamén a forma máis rápida de chegar aos sitios. Probablemente este é un barco de despedida de solteira. Aparte de eso, moitas veces veñen grupos desde Inglaterra, Alemania, outros países de Europa para facer as despedidas aquí porque, digamos, que ten bastante fama. Tes moita oferta de actividades, desde workshops, un montón de cousas para facer. E aparte de eso, a xente suele casar bastante cedo en Holanda. Podo dicir que teño compañeiras de 24 ou 25 anos que xa están pagando unha hipoteca, algo que para nós é impensable a esa edad. Teñemos que enseñar o famoso Febo. Isto é unha franquicia que se dedica a vender snacks como croquetas, todo tipo de fritos. É algo realmente típico en Holanda. A xente por €1 pode comer unha croqueta no momento, é algo que para eles é un signo de identidade tamén. Cando ves unha máquina Febo sabes que estás en Holanda. E agora imos entrar no Mercado das Flores, porque por algo lle chaman Holanda o país dos tulipáns. Aan de Amsterdamse grachten heb ik heel mijn hart voor altijd verpand. Amsterdam vult mijn gedachten als de mooiste stad in ons land. Al die Amsterdamse mensen, al die lichtjes 's avonds laten we klein. Niemand kan zich beter wensen dan een Amsterdammer te zijn. Colegas do mundo, welkom in Amsterdam. Lidia, estás moi contenta agora co teu traballo, pero volverás a Galicia? Quen sabe, nun futuro, o tema é que aquí vívese moi ben, bueno, as condicións en Galicia xa se sabe que non son as mellores, moito menos para a investigación, pero bueno, pois quen sabe. E se casas, que vai pasar? Vai para el, vesti pa aquí... Pois quen sabe, os holandeses gustalles moito Galiza, así que seguro que non é difícil ir para lá. Se casas ou te rimas, perdona. Ou me arrimo, claro, quen sabe, sí. Bueno, pois foi un auténtico placer, Lidia. Un placer para min. Moita sorte aquí en Holanda, chao. Moitos micos, chao. En Ámsterdam a música clásica apréndese nun conservatorio que acolle os maiores talentos do mundo. Entre eles está Blanca. Hola, Blanca. Hola, que tal? Moi ben. Chámome Blanca, son violonchelista, estudo aquí no conservatorio fai 3 anos
Bueno, eu nací en Madrid, pero toda a miña familia é de Lugo, da Mariña, lucense. Estes son os teus compañeiros? Sí, algúns deles, sí. Que tal? Cando terminei os meus estudos en Coruña, quería seguir co violonchelo, entón fixen probas aquí de casualidade. Sí, a tradición musical de aquí, especialmente nos instrumentos de corda, é moi grande. En Europa é un dos puntos de referencia, sí. Estamos aquí no piso 7 do conservatorio. Estos son aulas. Bueno, xa veres que é un edificio moderno, ten 2 anos. Nada, quedei aquí con Estefanía, que xa está tocando para ensayar. Que moderneces. Abrimos aí coa tarxeta. Hola. Vaya atraco, de onde es? De Cambados. Canto levas aquí? Levo 5 anos. Estudei con Martín Millán en Galicia. El precisamente me animaba a que viñera, que me fose de ali para ver un pouco que pasa fora. Aquí sigo. Canto pesa? Pois coa funda 5 quiliños. Esta funda pesa 3,5 kilos. De que está feita? Fibra de vidrio. Lixeiriña. Sí, está ben. Que nos ides interpretar? O adagio da sonata número 3 de Beethoven para violonchelo e piano. Adiante. Gustavo, ¿qué tal? ¿Qué tal? ¿Cómo estamos? ¿Cómo Bien. llevas todo? Tranca, sí, de armonía y análisis. ¿Y qué tal? Dándole ¿Qué tal clase. la alumna? Magnífica. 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 Excelsa. Excelsa. No, por la tele. No, muy bien, muy bien. Bueno. El año pasado El año pasado... le tuve que dar un poquito. Sí. Así, pero. Pero vaya a probar, pero este año ¿no? bien, Este sí. examen que tengo. ¿Más te vale? No me vale porque tengo que aprobar para hacer el examen final. Sí, para. ¿Que tienes el final este año? Sí. Cierto. Pues nada. Pero yo creo que sí. Sí. Chao. Bueno, collemos la bici, Vamos, a ver sí. cómo... Caíme un par de veces, pero nunca a cochelo. Tiven sorte. Alex. ¿Qué tal? Que me caigo. Ven, sí. Estamos aquí. Mira, topeime con Alex. Hola, ¿qué tal? Hola. Vamos, é un trompetista de primeira. Teño ese concerto. No sigo menos. Tes concerto? Sí. Estou tocando aquí ca orquesta con Serguebao. Teño ese Pasada. dentro un ratiño. Que Claro, iba a vente. poder dar unha volta por aí. Claro, vamos. A ver, que sitio nos suxires ti para ir? Non sei. Ay, vente, sí. Podemos levar aquí o muiño da cervexa. Vale. O muiño da Sí, cervexa? sí. Non o conocedes? Non. Un muiño que fan cervexa dentro. Ah, pois pues imos. Este é o muiño. Que chulo, Moi chulo, moi chulo. Vaya chea de casco de cerveza que teñen neste bar, non? Hai un montón, Sí. Tamén, non sei se vedes ali, pero hai unha de Estrella Galicia. Galicia. A todos os españoles que veñen enseño sempre a Coa de galegos que debe haber en Ámsterdam, non? Hai un montón, sí. Nesta orquestra, contame como estás, como empezaches, como te metiches nela. Bueno, ahora mismo está considerada a primeira no mundo polo ranking da Gramophone do 2008, pero bueno, nunca se sabe, non? Hai un montón de orquestas no mundo, sí, que non cabe duda que está entre as mellores, pero... Ti que opinas, Blanca? Que el quita ya así moito ferro. Moi orgullosa de él. Unha pasada, en serio. Bueno, onde nos levades agora entón? Agora vamos a Concepción, ¿no, Alex? Sí, teño concerto dentro dun rato, se queredes vir comigo ata ali, non sei, igual vos podo enseñar algo Claro. Prost. Saúde. Saúde. Sí, saúde. Galegos no mundo, benvidos a Amsterdam. Prost. Este parque é onde se celebra a festividade do Día da Raíña, do... Pero aquí sí, o Día da Reina isto está petado, estamos todos así, aquí saltando, xa é o final do día, rematando a festa e, bueno, este ano, compre decir que os últimos en marchar do parque fomos os españois, non? Compre decir.
Home, perfecto. A ver, pon. En serio? Que tal? Bueno. Perfecta. A quen lle dedicas? A todo o pueblo das Teixugueiras, a miña familia, a meus amigos, bueno, en especial a meus pais, a miña irmá, meu cuñado, meu sobrinho Alberto, meu tío, a toda a xente de Ourense, de Cartelle, meus compañeros da banda de Celanova, da Charanga, da Big Bang, a todos os meus amigos. Xa pareces gallos. Mira, ahora imos ao tema serio que está aí detrás, non? Sí. Dentro dos minutiños vas tocar coa orquestra e nós imos te seguir a todos os vestuarios, polo menos. Vale. Vale, a toca Marín. Veña. Bueno, estamos chegando aos camerinos. Esta sala é un pouco emblemática e por aquí pasaron dos artistas máis famosos, non? Mundial. Cantas veces tocaches aquí? Home, aquí igual ahora levo alrededor dunhos 30, non 30, concertos son uns 30, pero nesta sala o mellor sobre uns 20 ou así. Esta sala do Conservabao está considerada entre as tres mellores salas do mundo. Podes vos a chegar máis adiante, se queres. Nomes de compositores, aquí por exemplo Mahler e Bruckner estuveron dirixindo a orquesta. Pero mira, fixade vos no órgano. Isto está sempre completo de público. E o meu sitio, bueno, sería onde está ali aquel home, chamámoslle Pipas, aquí os montadores. Bueno, acercámonos á cantina. Solemos relaxarnos un pouquiño aquí, non? Tomando algo aquí tipo un té, non? Aquí ofrecen cafés, cervezas gratis despois no descanso do concerto. Sí, a toda a xente. Algo curioso, Para un estudiante como a min, antes de tocar aquí, por suposto, non? Eu sempre vin a escoitar un montón de concertos e para nosas entradas son 10 euros. Creo que é un precio moi asequible. Bueno, ahora vamos dirixir a Turín, estou en xuño, a Essen, en Alemania, a Atenas, imos a Grecia, Viaxas moito. a Turquía. Sí, a verdad que gracias a eles, bueno, a música, pues conocemos un montón de países. Vas a quedar vestido como a eles, non? Sí, ahora vístome en 5 minutos e salimos así co disfraz de músico. Mira, bueno, él é meu profe, porque ahora está ali. Meu profe, bueno, foi a causa por que eu vin aquí, non? Facemos unha carreira longa, non? 14 anos, pero sobre todo tamén hai que ter, como en todo nesta vida, un golpe de suerte. E bueno, meu tamén isto é un pouco de suerte, se estuvera na miña casa non iba a estar tocando aquí. Animo a todo o mundo a salir a estudiar fora, visitar países, bueno, no caso da música, teño moitos moi bons compañeiros en Galicia, doulle un saludo e, bueno, animos a darse a conocer, non? A ter estas oportunidades que a verdade que son moi bonitas. Para min, estar aquí, vir aquí o mellor que fixen. Bueno, nós, os galegos do mundo, estamos moi orgullosos de vos. Deixámosvos saudar. Claro, saudar a quen que irades. A miña familia, veñan os meus pais, miñas irmás, miña sobrinha Teresa, meu sobrinho Jacobo. Creo que xa saludei, bueno, eso, a meus amigos, a miña familia, como diela, parezco galloso. Ale, sorte. Só leva 3 meses en Ámsterdam, o suficiente para darse conta de que a cidade é perfecta para vivila sobre as rodas dunha bicicleta. Hola, Concha, bons días. Hola, bons días. Chámome Concha, son de Vigo, levo 3 meses vivendo aquí e estou facendo un máster en Dereito Internacional. Estamos no claustro da Facultade de Dereito. Hai 3 tipos de estudiantes, os estudiantes que fan a carreira, só a carreira, os estudiantes de máster e os estudiantes de intercambio. E ti como chegaches aquí?
Pois eu estaba buscando un máster en inversión e comercio internacional, só había un aquí e outro en Estados Unidos, un pouco pola proximidade, tamén os costos son moito máis económicos aquí, tiña boa fama, dicen por que non. Nos másters, como son en inglés, o 80% das persoas que hai son de fora. Logo na facultade case todo o mundo é holandés. Pois mira, estes que están aquí no claustro teñen unha pinta de ser de aquí. Sí, eses son de aquí. Son de aquí, non van moita clase. Estarán na biblioteca, pode ser que... Estarán na biblioteca. De feito, aí vai para a biblioteca. Sí, aí vai. Aquelo que vemos ali é Newmarket. Antigamente era unha porta da muralla, toda a cidade estaba amurallada, pero hoxe en día non queda nada da muralla e construyeron un castelo en honor á porta, que hoxe en día é un restaurante. Estamos nun posto de queixos, os queixos típicos holandeses son o Gouda, Edam e Maasdam. Cada queixo ven dunha cidade en Ámsterdam, como Gouda é unha cidade, Edam é outra cidade, Maasdam é outra cidade. Normalmente os holandeses o que comen ao mediodía é queso con pan e un vaso de leite, porque aquí se come a 1 e se cea a 6. Joga. Mira, ofrecen chai queixo, a ver que tal está. Gracias. Thank you, dank u wel. Dice o Gouda, non? A 5 minutos da universidade en bicicleta atópase a biblioteca pública. É un lugar para estudiar, pero tamén podes ter tempo de lecer tamén. O río Amstel, a cidade chamase Ámsterdam, en honor ao río Amstel, é un dique que había para proteger a cidade que chamábase Dam. É por iso que a cidade chamase Ámsterdam. Pois vamos entrar agora na biblioteca, vou vos levar á terraza para que vexades un pouquiño onde está situada e as vistas de Ámsterdam. Bueno, non sei se estudiarás moito, así. Sí, é mellor, é máis relaxante. É unha pasada. Aí está o Museo Nemo. Este con forma de barco, non? Ali podedes ver algunhas casas barco. E o fondo naquele edificio alto é onde vivo eu. Ai, sí? Sí. Pois na primeira planta atopámonos con este espacio de música e cine. Hai de todas partes do mundo, tamén hai películas. E agora vamos á zona de revistas e periódicos do mundo. E tamén na parte inferior están os libros de nenos pequenos. No barrio chino, como podes observar, todos os letreiros están en chino, máis que nada para ver comer, porque é moi pequeniño. Aquí tamén é o principio do barrio roso. Pois aquí estamos nuns dos moitos escaparates que están ao longo do centro da cidade, normalmente pola noite cando traballan. A prostitución en Ámsterdam a legalizaron no século XX, 1991 creo que foi. Dende entonces o goberno o que fai é controlar o número de vitrinas que ten. Son autónomas, elas fan o seu traballo como queren e o goberno non obriga a nadie a pasar ningún tipo de control de saúde. De momento penso quedar aquí hasta decembro, pero gustaríame volver a Bélxica, porque aquí sempre tens que falar o holandés, é un pouco complicado ahora. E ali vale checo inglés ou terías que Sí, inglés e francés, pero como fixen o Erasmus en francés, teño un pouco máis de posibilidades. Cando vou a Galicia, séntome como en casa, que con morriña, teño morriña a veces. ¡Manda carallo! Bueno, estos son os meus amigos, David from Scotland, Florian de Austria, Maurits de Holanda y Oji de Indonesia.
Hola. Mando un saúdo especial aos meus pais e a miña irmá. Nada, que encantada de coñeceros, un placer. Pasadeo ben nos próximos viaxes. Igualmente, Vicos. Chao, chao. Anda, carajo. Dille que mer con a bicicleta. Fernando, non falta de nada. Pulpo, calamares a romana, gambas ao ajillo e tortillas. Moitísimas grazas ao equipo de Galegos do Mundo e máis eu. Agradecemos profundamente esta convite